pasado, 2025, por exemplo, organizamos con Javi e con Sandra, con Taco, unha exposición en Tokio sobre a construción, o proceso de construción dunha guitarra. Como foi esa experiencia de, pois eso, ver esa exposición, as túas guitarras? Foi curiosa, foi emocionante, pero foi moi curiosa ao final, porque, claro, eu non son unha persoa que teña un ego, vamos, de ningún tipo. Era un pouco raro que o xeito que teñen os xaponeses de tratar os artesáns, que é como moi respetuoso sempre, moi ata un pouco reverencial ás veces, a min ata se me fai un pouco incómodo eso. Pero bueno, foi unha experiencia moi guai, moi positiva e si, serviu tamén para afianzar as redes que eu poda ter por ali, non? Coa tenda coa que traballo, a xente de por ali, e ensinar máis o noso traballo, que, bueno, ao final, sí, era o meu traballo, pero había outras guitarras de outros constructores, todo o traballo de fotografía de Sandra, que maravilloso, e demais, non? Que bonito. Como nos gusta, e ademais que agora teñamos a oportunidade de falalo con calma, porque ao final, cando se reúne tamén talento e se reúne xente que fai cousas dese nivel, pois é moi chulo que coincida no mesmo momento e no mesmo tempo.